Y evidentemente moitas marcas fan negocio con este asunto. E o Estado recada 28 millóns de euros vía impositiva con estes produtos, segundo o propio informe de Facua. É unha cantidade que non é unha cantidade enorme comparado co que se recada coa totalidade do IBE no resto de produtos, pero que é importante para moitas mulleres, porque ademais estes produtos están gravados igualmente para todas. Imagínense o que é, ademais, a maiores do que xa é ter que pagar todos os meses por eles para unha persoa que non ten recursos. É importante que falemos destes temas aquí porque parece que sempre, como dicía, quedan en plano secundario. Non é de extrañar cando nin a propia violencia de xénero, que é un tema tan importante, non é tratada como asunto prioritario, sino que sempre están por enriba outro tipo de asuntos económicos, o déficit ou calquer outro tema, o vemos estes días coa propia negociación do goberno. E mesmo sería importante falar de temas como se está a falar xa noutras cámaras, falaba a señora voceira do Grupo Mixto de Reino Unido, pero podemos falar tamén de Francia, que está a estudiar a taxa rosa que teñen outros produtos, que é pues esa diferencia de prezos entre produtos iguais para homens e mulleres, entre comiñas, o de para homens e mulleres, así, bueno, os etiquetan os mercados, e que acaban pues, coa conclusión de que moitos deses produtos son máis caros cando o público que se dirixen é o feminino. Eso sería interesante estudialo, pero é un termo que abrangue o mercado, digamos, privado, que fan as marcas para obter máis beneficios. Neste caso estamos a falar dun imposto e, polo tanto, dunha actuación pública que é moito máis doada. O goberno ten na súa man baixar o IBE dun produto que de primeira necesidade por razóns obvias, como se acaba de explicar. Xa temos defendido nesta Cámara que os impostos directos non son onde hai que gravar máis as clases populares, son precisamente pois aqueles os que temos chamado e temos feito referencia a necesidade de aplicación de impostos progresivos para gravar as rendas máis altas, os que teñen que financiar os servizos públicos e os servizos do Estado, non impostos sobre bens de consumo habitual e bens de primeira necesidade, como é o caso. Eu remato xa, non imos apoiar esta iniciativa, tamén nos gustaría efectivamente que tendese a reducirse a cero este IBE que se aplica a estes produtos. Entendemos que este é un paso que pode ser de primeira, digamos, o primeiro paso cara a alcanzar ese pues, digamos, exención final, e consideramos que deberá dárselle a importancia nesta Cámara que merece, porque os asuntos que atinxen a vida diaria das mulleres, e este é un máis, non son cuestión menor ou non deberán ser cuestión menor dentro da política de ningún goberno. Máis nada, moitas gracias. Gracias.